En xuño do pasado ano botaba a andar o Centro Sociosanitario da Asociación Española contra o Cancro en Ribeira. Máis aló dun local para a entidade, as instalacións convertéronse nun centro de referencia comarcal para pacientes e familiares que dispoñen de todo tipo de servizos gratuitos. Psicología, logopedia e mesmo un departamento de oncoestética son tan só parte do catálogo que ofrece o centro situado na Rúa Estatuto de Ribeira. Os servicios que temos é a psicóloga, Patricia, que trata aquí os pacientes e as familias, que todo que sexa derivado do cancro, vale? Despois está a logopeda, que está orientada a pacientes con cáncer de tipo boca, nariz, tiroides, garganta, que hai moitísimo. Despois temos o departamento de oncoestética que leva a nosa compañeira chefa, asesoraos co tema do tratamento para o cabelo, porque a quimio e determinados tratamentos provocan picores, provocan molestias, e tamén champús, ese tipo de cousas que ahora lle pode asesorar, funciona moi ben o departamento de oncoestética, é totalmente gratuito, todos os servicios que se dan aquí son totalmente gratuitos. E despois temos a traballadora social, que é a que se encarga de derivar as pacientes ou os pacientes e os distintos departamentos en función da patoloxía que teñan. Todos estes servizos complementanse co labor do grupo de voluntariado que ofrece acompañamento e servizo de transporte aos pacientes que precisen recibir tratamento. Nestes 9 meses de funcionamento, a valoración por parte dos usuarios non pode ser máis positiva e tradúcese nunha enorme resposta por parte da sociedade, que colabora activamente en todas as campañas que promove a asociación. O feedback que recibimos é boísimo. A xente pasa por unhas situacións complicadas, é moi agarimosa, está moi agradecida. A nos non temos máis que de palabras de agradecemento, porque cada vez que salimos á rúa cas campañas, a xente volcase con nós, traemos material para vender, desaparece. Ainda que non sea un material que ás veces pon por un boli, porque cas un boli que o podes comprar por 20 céntimos e o do cancro vale 1 euro, pero como sabes que con eses 80 céntimos vas a axudar, a verdad que non temos queixa, estamos moi contentos de poder ter este servicio aquí. Unha vez conseguido o obxectivo de poñer en marcha este centro, a intención da asociación é seguir a dinamizalo con cursos, charlas e talleres que contribúan, na medida do posible, a mellorar a calidade de vida dos enfermos de cancro e o seu entorno.